A exposición Artistas no Concello abriu esta mañá as súas portas. Esta mostra colectiva está composta de preto de 40 pinturas realizadas por 17 artistas da comarca, o que lle confire gran variedade en canto a temas e estilos. Hai artistas de todas as edades, artistas de todas as edades, de todas as ideas, de todos os gustos, de todos os estilos, e dunha gran, sobre todo dunha gran profesionalidade e dunha gran personalidade. Personalidade que nos vai a traer a este certamen un grado de excepcionalidade, un grado grande de categoría neste certamen. As pezas desta mostra permanecerán penduradas nas paredes da Casa Consistorial ata o 1 de setembro. Poderá visitarse en horario de 8 a 2, aínda que con posibilidade de reservar visitas guiadas pola tarde. Imos estar aquí durante 2 meses, o horario é o horario do Concello, de 8 da mañán a 2 da tarde, pero se tiveramos interés, pois podíamos facer algunha xornada de portas abertas pola tarde con alguén de guía, eso sempre que vos nos los demandedes con algún grupo específico que queirades traer que non poida vir pola mañán, eu podo vir algún día pola tarde durante estes 2 meses e poder facelo máis extensivo. Destacados autores como Novais, Pío Costa, Maralla, Antonio Pérez, Santarelli ou Ester Rincón participan nesta mostra coordinada pola Galería de Arte O Faiado.